Fálenos, para empezar, un pouco dos seus inicios como cura e da experiencia anterior a chegar aquí a Cuntis. Hombre, o meu inicio foi de Coajutoro, na parroquia Santa Maria del Puerto de Marín. Un sacerdote, con a que se me da mi jubide, pois eu estaba de Coajutoro ali botando unha man onde estou en 4 anos. Despois de estar 4 anos en Marín, pois foi cando me cargaron de 7 parroquias, na zona de Oza dos Ríos, na que, bueno, pues fomos facendo primeiro, pues eso, poñendo un horario para poder, pues, chegar a celebrar a Eucaristía todos os fines de semana nas parroquias, e fomos un pouco, pues, centralizando a catequesis de todas as parroquias no núcleo que era Oza, onde tamén centralizamos, pues, a Semana Santa. Puxemos, pues, unha carpa, puxemos un viacrucis, un altar, e ali, pois, celebrábamos a Semana Santa as 7 parroquias xuntas. E fomos un pouco, pois, traballando nesa unión de parroquias pequenas, pois, indo xuntándoas para poder chegar a todos. Bueno, que tal as primeiras semanas aquí? Cales son así as primeiras impresións? Ves moitas diferencias? Home, diferencia hai desde o momento en que, bueno, de levar 7 parroquias, pois paso a levar 3, parte de atender tamén o convento das Madres Beneditinas aquí de Cuntis. Pouca diferencia, son que Cuntis xa unha parroquia máis grande, un pobliño, non é que sea unha ciudad, pero si xa un pobliño. E, bueno, un pueblo moi tranquilo. De momento, claro, me levo poucas semanas para poder quitar unha opinión quizás objetiva do pueblo, pero moi ben, causou gran repercusión a súa chegada e o seu, digamos, xeito de ser cura, non? É como se a xente se sorprendera de que o cura, a fin de contas, é unha persona normal, que está na taberna, que fala coa xente, todo. Como valoras isto? Que a xente se sorprende de que o cura sea unha persona normal e como relacionas con, se cadra mellor, que impacte ca imaxe que ten a xente ou que temos no imaginario colectivo do perfil de cura? Bueno, que un cura é unha persona normal, iso é clarísimo, non é ningún Superman, ni todo o contrario. O sea, unha persona normal, o que pasa é que quizás estamos acostumbrados a, bueno, nas nosas parroquias, como ora hai moi poucas vocacións, pois estamos acostumbrados a conocer os sacerdotes maiores. Entonces parece que un cura xa nace bello. Un cura maior, pois é como unha persona maior non anda tanto, quizás, pois a tomar algo tal como unha persona xoven. Entonces, un cura maior o mismo tamén, pois un pouco está, non anda tanto, pois como un cura xoven. Pero bueno, despois eu creo que se cada era unha asignatura que tínhamos pendente na Iglesia, que era o contacto da xente, de estar ca xente, non? O dicía o Papa actual, o Papa Francisco, que prefiere unha Iglesia accidentada, pero que estea na calle, unha Iglesia encerrada en sí mismo. Tamén os seus primeiros meses están a xerar expectación. Como os valoras? Cal é a túa opinión a respecto dele, do Papa Francisco? Home, esta hora eu valoro moi positivamente. Claro, valoro eu, e valoro a todo o mundo, non? Pois por qué? Porque realmente non é que este dicindo nada distinto que dicían antes ou que dicía antes a Iglesia, pero sí que o di dunha maneira máis clara e sí que o demostra cos gestos. É máis, podes dicir que aí sí que actuou o Espíritu Santo, porque eu creo que foi unha gran elección, un Papa como é Papa Francisco, un Papa aberto, un Papa que está na calle, un Papa que é cercano á xente. Foi acusado de ter un papel importante de colaborar ca Xunta Militar de Videla, con todo o que iso supuxo. Sí, pero bueno, iso son todo a veces leyendas negras tamén.
Bueno, leyendas negras, documentos, fotos... Hombre, ¿qué es que te diga? Fraga, que fue un padre de la Constitución, fue ministro con Francisco Franco. Como Fraga, pues otros. Tres grandes políticos da nosa democracia. É que tiveron un papel importante na transición española da dictadura da democracia e foron personas que estuveron antes traballando ao lado de unha dictadura. O sea, que tamén hai cousas que son procesos históricos. Hai quen opina precisamente o que dís, que o único que está a facer é reproducir o discurso clásico da Igrexa. O que pasa é que resulta impactante debido á desviación que a línea da xerarquía pudo marcar nos últimos tempos, meténdose ao millor en escándalos que son difíciles de limpiar. Hombre, escándalos, claro, non hai. Na Iglesia, non son todas partes, por desgracia. Pero, bueno, lo que está é marcando e falando cos xestos e dicindo que do Evangelio, independentemente pues, que nos teñamos outros obispos, outros cardenales, a nosa jerarquía, pois que se cada non o fan como debían de facelo, ou non teñen os mesmos xestos. Os outros papas anteriores, Juan Pablo II, tal, pois, non sei se cada xa desde a jerarquía, pois eso se tapou, cando non debería se cada taparse, senón todo o contrario. Ahora, é un tema complicado así para explicar. Hombre, a pederastia, tamén hai noutros ámbitos da vida, por desgracia. O sea, non só, quizás, cando é en algún sacerdote ou en algún colegio da Iglesia, que claro, choca moito máis. O que conocemos como a Banca Vaticana, que é o Instituto de Obras de Religión, entrou ora nese programa de transparencia dos bancos europeos. Pues corrupción, supoño que habría, pues non sei, pero supoño que sí, como en todos os ámbitos da vida. Claro, choca moito máis entre membros da Iglesia que predicamos en todo o contrario, pues claro, porque os políticos tamén predican todo o contrario, o sea, non din que hai que ser corruptos, sino todo o contrario. Que pasa? Pois pues que claro, sempre hai ovellas negras en todas partes. Papel que xoja a Conferencia Episcopal na sociedade, nas súas injerencias en asuntos de Estado, o peso que ten en determinadas leis, ou incluso cando pido voto abertamente para determinadas opcións políticas. Bueno, eu nunca vi que pidiera o voto abertamente para determinadas opcións políticas. Se cada pedir, non o sei. Sí, douche solo tres referencias, porque non haxe dúdas. Son tres titulares. Los obispos piden el voto para partidos que no dialogan con terroristas, Diario de Navarra, 31 de xaneiro de 2008. Los obispos piden no votar a los partidos del divorcio, el aborto, el matrimonio gay, El País, 21 de outubro de 2011. Los obispos vuelven a sugerir el voto para el PP, Diario Público, 21 de outubro de 2011. Bueno, eu desconozco os titulares. De todas formas, o segundo, si dixeron eso, hai que votar en blanco, porque non conoce ningún partido en España, nin PP, nin PSOE, nin Bloc, nin ningún, que este en contra do aborto. Totalmente. Vamos, en todo caso, despois que aprobe a dirección ou a Conferencia Episcopal Española, vamos, pois eu aprobo, creo que foi un gran papel. Que estea de acordo con todo? Non estou de acordo con todo, por suposto. Non tuvo a mesma repercusión cando mataron a Yacuría, os outros dos jesuitas, e unha cociñeira e unha empleada na Universidade de Centroamérica. Non tuvo a mesma repercusión cando lle pegaron un tiro a Monseñor Óscar Romero no ano 81, fai tantos anos, celebrando a Eucaristía por defender aos campesinos e aos máis pobres en San Salvador. O sea, son persoas de Iglesia que están defendendo aos máis pobres e que están defendendo que haxa unha distribución das riquezas iguales. Que pasa? Que non tense cada mesma repercusión ou os medios de comunicacións non o quitan, pois como quitan se cadra unha manifestación pois, ou unhas declaracións malentendidas do antigo secretario da Conferencia Episcopal Española, Martínez Cabrera. As cúpulas, precisamente, da Conferencia Episcopal Española están ou marcaron hasta ahora un discurso moi contundente, moi firme, en aspectos que non afectan só ao conxunto da sociedade, senón que moi especialmente atinxen o que é a xuventude. Estou pensando en tres aspectos. O tema do aborto, o uso do preservativo, e o matrimonio
homosexual. Cal é a túa opinión un pouco a respecto destas tres cuestións? E como ves precisamente esa contundencia de discurso marcado? Home, non sei, eu faría de outra forma. Por exemplo, o mesmo Papa actual, o Papa Francisco, pois haga un cuestionario contra as personas un pouco desmarcado deses puntos que dicías, que as personas divorciadas que poden ou non comulgar, a forma de acoller a esas personas na Iglesia. Mollate un pouquinho, a túa opinión nos tres. Aborto, sí, non, cero... Home, eu estou en contra do aborto, sempre estuve antes de ser cura, e agora que eu son? Aborto en casos de deformacións graves do feto, de risco para a saúde da nai, do fillo... É que aí estamos... Eso non o podes opinar. Non... Claro, é que no risco, no... En canto que sea un riesgo de... para a vida da nai, tal. O menos non sei. Eu, desde logo, sempre estuve a favor da vida. Uso do preservativo, é dicir, a influencia que ten o discurso da Iglesia en zonas como Latinoamérica ou África, a rotundidade nesto está a provocar desgracias grandes, como pode ser o SIDA. Sí. Home, hai que conocer os contextos en sí. En África se regalaban preservativos, ao menos xogaban con eles como a globos. Nun contexto como África, se cadra está moito máis marcado socialmente unha persona que non teña fillos que unha persona enferma de SIDA. O que pasa é que uns morren outros, non? De ter un outro fillo non se morre, e de ter o SIDA, sí. Sí, en África, sí. Hoxe por hoxe en Europa é unha enfermedade crónica. Cos medicamentos que hoxe hai, entendes? O sea que está moi ben que falemos a favor do preservativo en África tamén, pero falemos a favor de que cheguen as medicinas a esos países. E iso é culpa de todos nós, os que vivimos en países desarrollados. Por último, matrimonio homosexual. Si, non, cero, matices, non lle chamemos matrimonio, chamadelle outra cousa. Eu aí estou e chamo como queira, quizás non este de acordo a que a Iglesia machaque aí non matrimonio, que non, que sea unión. A Iglesia ofrece un matrimonio entre varón e mujer a favor desde alguén de los cónyuges e a procreación e educación de la prole. Despois cada un, a Iglesia ante todo, ten que aceptar a libertad dos fillos de Dios. A Iglesia ofrece ese matrimonio, que eu creo que é o máis bonito para toda a vida, a persona que está enamorada e tal. Non ten por que, vamos a ver, non vai aceptar un matrimonio entre personas do mesmo sexo, pero bueno, ten que deixar a libertad dos fillos de Dios. Deus dicía ao Papa que son eu para juzgar se un homosexual busca a Dios. Vou ser moi directo. Ten que a Iglesia pagar o IBI, a contribución? Non, hai uns concordatos. A Santa Sede, do ano 79, concordatos da Santa Sede con o goberno español. Se queren que pague o IBI, que primeiro terán que modificar os concordatos. Que hai que ir pros pasos, non se pode facer o tellado despois as columnas da casa. E, bueno, ademais, sabendo que o IBI tampouco paga nin as mezquitas, nin as sedes dos partidos políticos. En Calle Ferraz, en Calle Genova, non pagan o IVA. Non o pagan as sedes dos sindicatos, non as pagan os, bueno, os colegios concertados, as cárceles, os ayuntamientos, e ilegalmente non cambian os concordatos. Eu estou a favor de que se pague o IBI, pero as cousas teñen que levar un orden, non podemos ir en plan Robin Hood, os tempos que nos toca vivir. Ano 2013, 11.000 millóns de euros, o total, de asignación directa. Crees que a Iglesia goza de... Buscaste os datos do que a Iglesia ia forrar o Estado? Porque iso tamén seria moi importante, non? Home, seria, pero quizás seria discutible ver como se forra, onde se forra. Home, pois mira, en moitos comedores benéficos, cociñas económicas, caen todas as cidades de España. Sí, non, que son, que esas personas... Vale, hai moitos inmigrantes, pero agora hai moitos españoles. Hasta agora, casi todos eran inmigrantes. Pero son españoles, ciudadanos que o goberno que tiñan que dar de comer. Pois son ciudadanos españoles. E moitos asilos que levan as monxas que están 24 horas, atención
de personas ancianas que son ciudadanos españoles, que solo ellos cobran, claro, la pensión que paga o anciano, e incluso un tanto que se lleva para o anciano. En moitos colegios concertados. Non é un privilegio. Todos os países teñen concordatos. Pero que existe o concordato é un privilegio. É que facturen 11.000 millóns de euros ao ano. Home, que os países se teñan concordatos, se teñan acuerdos, non é privilegio ningún. Eso é un ben para todos os ciudadanos. Que revises esos concordatos e poñas outros e aparte. Pero date conta que concordatos coa Santa Sede creo que son máis de 70 países que os teñen. En todo caso, ou... Non todos da maneira de España. É verdade que España sempre foi un país católico. Que a xente toque 1 millón de euros na lotería é unha suerte. É hasta un privilegio, non? Que te tocara. Ora, depende como ti uses esos cartos, se os usas a favor de saciar necesidades dos que están ao teu alrededor, ou se os utilizas para o teu ben común. Debe haber a asignatura da religión católica. Esa asignatura, non sei se ese tempo que chamar religión católica, desde logo a asignatura non é unha catequesis. As catequesis danse nas parroquias. E os primeiros catequistas dun fillo son os pais. Quizás o que hai que cambiar é o temario, porque é moi importante, porque senón ti ora dille a un chaval que vai estudiar Historia del Arte que non estudie cousas da religión católica. Para estudiar en concreto, por exemplo, Historia del Arte. En tempo de Xesús, os idiomas do imperio eran o latín e o grego. A xerarquía eclesiástica era o hebreo. Pero Xesús falaba en arameo, que era o mayoritario entre o povo palestino. O propio Concilio Vaticano II establece que as misas deben oficiarse na lingua mayoritaria dos feligreses do povo. Segundo os datos que temos, os datos oficiais do Instituto Galego de Estatística e das publicacións de sociolingüística, a lingua mayoritaria das parroquias, tanto de Cuntis como do resto da comarca, por enriba das 3/4 partes, é o gallego. Cal é o motivo, non só teu neste caso, senón do resto de curas, para desatender tanto o exemplo de Jesús como o propio Concilio Vaticano II, porque non a maioria de misas... O Vaticano II dicía que se traduciu a maioria das lenguas vernáculas. Claro, cal é o motivo? Eu, por exemplo, non teño ningún problema en celebrar a misa en gallego. Se non a celebro, pois, aparte aquí que temos os libros, pois a xente maior fala o galego, pero non o acepta, porque eu acórdome que en Marín as señoras protestaban cando celebraban gallego. Que despois hai personas, que hai curas que nunca celebrarían gallego. A gran maioría dos curas, unha gran maioría, non poderon estudiar gallego, porque non estaba permitido daquela. Tampouco se cada deles puxeron nada a súa voluntad en aprendelo cando poderon. Pero, home, o Concilio de Quiroga Palacios decía que fomentásemos o gallego na liturgia. De feito, pois hai, home, hai outros grupos, como é este Encrucillada, unha revista de pensamento crente, como é a Romaxe, que son as romerías que se fan dos grupos de crentes galegos. O sea, que hai varios grupos que traballan e que se esforzan porque o gallego se faga presente cada vez máis na liturgia. Como é posible conxugar un pouco, non? Conceptos como de rebeldía, que parece, xa está demostrado científicamente, que foi unha característica na vida de Xesús, por feitos que... Sí, porque iba contra corrente. Sí. Tamén vai o Papa Francisco. Como conxugamos rebeldía ou incluso desobediencia civil con cristianismo? Rebeldía ou desobediencia civil? Desobediencia civil. Bueno, as dúas cousas. Home, desobediencia civil ten que ver con parar desahucios que é o que probamos. Esa rebeldía da que falas de Jesús, da que decía Jesús que non podemos vivir da... O sea, o do famoso aquilo de que non está o home feito para o sábado, senón o sábado feito para o home, non? E ese era un pouco a rebeldía de Jesús. Entonces, desobediencia civil, oi, ante todo está os derechos humanos, a lei, o juicio común.
O sea, o sentido común, quería decir, sentido común. O sea, no nos pueden esclavizar tampoco las leyes. O sea, si vivir hoy estaría al lado dos máis pobres. Estaría al lado dos que están secada na calle. Non hai curas parando desahucios. Si, sí, si sí, los hai. Non me sei queres, ahora mismo non sei o nombre, pero eu sei de Murcia, un cura que aparte está en la plataforma, unha persona activa na plataforma de estos desahucios. E hai un cura, Luis Patiño, da diócesis de Aba Parroquia, na nosa diócesis de Santiago de Compostela, e me quedo con Doñedo, o ano pasado, en plan protesta no Belén, puxo unhas cintas, sin poñer o misterio, unhas cintas de precintado que poñía stop desahucios, en plan protesta. Claro, que ti non nos coñeza, que non nos coñezas, ou que a sociedade nos coñeza, claro, non hai 20.000. Conta o Evangelio de San Marcos que nunha ocasión, atravesando Xesús cos seus discípulos unha plantación de trigo, algúns deles comezaron a coller espigas para comer, porque tiñan fama. Cando lle preguntan por que a prova que collan alimento que non lles pertence, Xesús explica e antepón a necesidade dos homes sobre as leis que consagran a propiedade privada. E daquelas espigas. Se trasladamos o exemplo, a parábola, á actualidade, que reflexión se merece antepoñer a satisfacción das necesidades básicas sobre os intereses privados? Que non é unha cousa únicamente cristiana, senón que, se nos imos a temas legales, incluso a propia Constitución Española o recolle, aínda que é un deses artigos que non se aplican, non salen na televisión, é o 128. Pensa que a actual Igrexa está a ser fiel ao discurso original de Xesucristo, e por aí ven o que acabamos de falar, ou se cadra se ten afastado un pouquiño na defensa dos seus propios intereses materiais? Home, eu creo que a Iglesia ten que poñer a disposición dos máis pobres todos os seus medios. Está o facendo? Home, quizás non sei se o estará facendo o 100%, pero bueno, desde logo é un dos mandatos do Papa Francisco. Desde plataformas, desde personas que abandeiran a Alexandre Bóveda, que era unha persona de esquerdas, pois quero tamén que se vea xa, que destaquen a espiritualidade desa persona, porque parece que a veces destacamos solo o que queremos desa persona. Ou, como dicimos de Alexandre Bóveda, ou dicimos de Castelago, e como dicimos deles dos, pois dicimos dun que era sacerdote como era Moncho Valcárcel, non? Unha persona de esquerdas, unha persona nacionalista, unha persona que defendía o galego, que era galeguista, e que era sacerdote, o sea, que non está... E non hai unha cousa incompatible ca outra. Pero que hai persoas de esquerdas que a Iglesia había que queimalas.